Acompañado dos alcaldes da área de influencia do Hospital do Barbanza, o conselleiro de Sanidade visitou esta mañá as obras da nova área de endoscopias que están prácticamente rematadas, polo que se prevé que entre en servizo antes de fin de ano. Este investimento de máis de 600.000 euros supón un paso máis no proceso de renovación deste centro hospitalario, que no ano 2020 ampliaba a área de urxencias e de cara ao próximo ano iniciará o proceso de ampliación da planta de hospitalización cunha partida de 200.000 euros para a redacción do proxecto. No ano 2020 rematamos unha ampliación das urxencias hospitalarias que tuveron un investimento de 1,6 millóns de euros. Por iso, neste ano 2022, estamos a completar esta renovación da área de endoscopias cunha inversión de 620.000 euros e por eso no presuposto do ano 2023 que presentamos a semana pasada no Parlamento contémplase 200.000 euros para iniciar o proxecto para facer a ampliación de hospitalización que tamén temos prometida para este hospital. A Consellería está tamén a renovar os equipos dos TAC e de anestesia non só neste hospital, senón en todos os centros comarcais de Galicia. Estamos renovando todos os TACs de diagnóstico pola imaxe destes hospitales comarcales. Concretamente, en este hospital acaba de instalarse hai poucos días un novo equipo valorado en 400.000 euros e tamén estamos, por exemplo, renovando as máquinas de anestesia dentro dese proceso de renovación de toda a comunidade autónoma e aquí concretamente renóvanse 4 máquinas de anestesia por un importe de 200.000 euros. Ademais do investimento en equipamentos, dende o Goberno da Xunta traballan tamén na mellora dos recursos humanos coa recente aprobación da Lei de Hospitais Comarcais, que no caso de vacantes permite aos especialistas dispoñibles optar a prazas en propiedade a través dun concurso de méritos. Como saben, tamén acabamos de aprobar no Parlamento, eso sí, co voto en contra do PSOE e do Bloque, o que chamamos a Lei de Comarcales, unha lei que nos vai permitir ofrecer, cando queden vacantes neste tipo de hospitales, nos comarcales, plazas en propiedade para os especialistas que estén dispoñibles, mesmos que rematan a especialidade en ese mesmo ano, para que a través dun concurso de méritos podan optar a plazas en propiedade co compromiso ademais despois de permanecer 2 anos nesta plaza. A visita ás obras da sala de endoscopias coincidía cos atos de celebración do 25 aniversario do Hospital do Barbanza, nos que tamén participou o conselleiro. Ademais de autoridades e traballadores, asistiron ao evento os distintos responsables do centro ao longo deste cuarto de século, así como a xerente da área sanitaria de Santiago Barbanza. Eloína Núñez fixo un repaso pola historia deste hospital dende os seus inicios, nos que tan só contaba con consultas de oftalmoloxía. Nestes 25 anos o centro foi medrando e marcando importantes fitos, como de converterse no primeiro de Galicia en contar cunha acreditación das normas de calidade no servizo de diálise.